Bo día a todos e a todas. Damos comezo á sesión extraordinaria do día 15 do 5 do 2026 coa seguinte orde do día. Punto número 1. Aprobación se procede do expediente de contratación do Servicio de Redacción do Plan Xeral de Ordenación Municipal do Concello de Fene. Pasolle a palabra ao Concelleiro de Urbanismo. Moi bo día. Hoxe este pleno vai dar resposta a unha demanda social e a un compromiso de todos os grupos desta corporación, que era a de iniciar o proceso de contratación da revisión do Pexón, algo moi importante para o noso concello, xa que contamos con un Pexón que neste momento non responde ás necesidades nin sociais nin económicas do concello. É un documento no que levamos xa uns meses traballando. É un documento que ten que vir ao pleno pola extensión do seu contrato durante 4 anos máis un de prórroga, ou sea, 5 anos, por iso é obligatorio que veña ao pleno. E é un contrato que se inicia hoxe o seu expediente con esta aprobación, que está financiado con 272.435 euros, dos que 85.000 corresponden a unha subvención da Xunta de Galicia e 187.412 a aportación dos fondos propios do Concello. É un prego técnico e administrativo que, obviamente, responde á actual normativa en materia de redacción de pexóns, como indica a Lei do Solo e toda a súa normativa que desenvolve, donde pesa fundamentalmente os criterios técnicos á hora da adxudicación. A parte, digamos, económica só pesa un 20%, o 80% son xuizos de valor a nivel de metodoloxía de traballo, calidade técnica, atención ao traballo e que se pretende licitar. Con isto, desde este goberno, poñemos o primeiro paso para que a revisión do plan sexa efectiva na próxima legislatura. Pero, con todo, sí quero indicar unha cuestión. Neste ano que queda de mandato, hai 2 fases que están previstas no propio contrato, que é a entrega do programa de traballo e entrega do borrador do plan, é dicir, que esta corporación ainda ten un traballo moi importante que facer, que aínda que no importe total do contrato só supón o 30%, o 70% queda para despois, sí que sentará as bases do que será o vindeiro Pexón do Concello de Fene. É dicir, temos un traballo importante que facer, además de lanzar esta contratación hoxe. Nada máis. Partido Popular. Moi bo día a todos. Bueno, o noso grupo municipal vai a votar evidentemente a favor da licitación para a revisión do Pexón, porque é unha decisión necesaria, xustificada e avelada tanto por criterios técnicos como por criterios xurídicos. Todos somos conscientes que o planeamento vixente é do ano 2003 e calquera profesional do urbanismo sabe que o documento con máis de 2 décadas en revisión pois non pode responder ás necesidades actuais no municipio como Fene. Isto non é unha valoración política do Partido Popular, senón que é unha evidencia do que é a realidade. Pero tamén queremos deixar claro algo moi importante. No pleno de xuño do ano 2025 presentamos o Partido Popular xunto como movemento veciñal unha moción para impulsar a revisión do Pexón. Naquela sesión afirmouse por parte do Goberno municipal que determinados puntos daquela proposta podían invadir competencias doutros órganos administrativos ou non axustarse ao procedimento administrativo común correspondente. Hoxe, coa licitación enriba da mesa, pois queda claro que o fondo de aquela iniciativa vecinal era viable, era necesaria e era plenamente compatible coa legalidade. Nos entendemos que unha moción non se vai a executar, non se vai a establecer un contrato, non se modifica directamente un contrato que xa está en vigor,
pero sí que é certo que é unha iniciativa para que por parte daquelas que teñen competencia, como neste caso o Goberno, pois realicen os procedementos dentro do marco legal para darlle o impulso ao pexón correspondente, non? E iso que se está facendo hoxe, un ano despois. O punto relativo á contratación limitábase a instar ao Goberno a iniciar os trámites relativos aos orzamentos e a incorporación dunha partida específica para a elaboración deste pexón, non? As referencias ás APEs, os convenios urbanísticos marcaban unhas orientacións políticas que evidentemente terían que desenvolverse posteriormente mediante os procedementos urbanísticos e administrativos legalmente establecidos. Por iso creemos que naquela altura se utilizou un argumento excesivamente restrictivo por parte do Goberno para rexeitar unha demanda veciñal que era razonable, fundamentada e necesaria. E o tempo acabou demostrando que a revisión do pexón non solamente era posible, senón tamén necesario. Neste orden do día deste pleno hai 2 puntos. O primeiro é a aprobación se procede do expediente de contratación do Servicio de Redacción do Plan Xeral de Ordenación Municipal do Concello de Fene, que evidentemente o Partido Popular vai a votar a favor, si somos os principais instigadores para que isto salga adiante. Pero sí que é certo que hai un segundo punto no que o Goberno propón, e nos vamos a facer esta intervención, se non lle importa a señora alcaldesa, unha única intervención para falar dos 2 puntos, non? Si é certo que hai un segundo punto onde o Goberno propón que a delegación das competencias como órgano de contratación que realmente corresponden ao Pleno, pois pasen directamente á Xunta de Goberno, onde forman parte únicamente o Goberno, propiamente dito, lo que sería todas as cuestións relativas a este expediente de contratación do Servicio de Redacción do Plan, non? Nos entendemos, neste punto, no segundo punto, nos vamos a votar a abstención, porque non se trata de bloquear o expediente nin de poñer obstáculos á súa tramitación. Trátase dunha cuestión de rigor institucional e de equilibrio democrático. Estamos falando dun proceso estratégico para o futuro de Fene, cunha enorme trascendencia territorial, social, económica, e entendemos que o control e o seguimento político do Pleno debe preservarse ao máximo. A axilidade administrativa pode ser importante, que ese vai a ser o argumento que nos vai dar o Goberno para que solamente seña a Xunta de Goberno a que teña o control sobre ese contrato de licitación do pexón, pero non debería traducirse nunha menor participación do órgano que representa o conxunto da ciudadanía, que é o Pleno. Manifestamos esta postura anteriormente porque o Partido Socialista xa na comisión votou a favor deste punto e nós non queremos non é que xa estivera, que votou a favor deste punto. Entón, nós non queremos que o Partido Popular seña obstáculo para que isto salga adiante, non? Repetimos, a nosa postura vai a ser a de abstención na delegación única e exclusiva da Xunta de Goberno do que sería a contratación e dicirlles que a nosa voto vai a ser favorable con respecto a este primeiro punto, pero tamén queremos deixar claro unha advertencia política clara que non se pode volver a perder máis tempo coa revisión do pexón, que debe de avanzar con rigor técnico, con transparencia, participación real e un respeto absoluto aos procedementos. E nós, o Partido Popular, vamos a estar aí para exixirlo con independencia que a competencia e o control do contrato recaiga única e exclusivamente no Goberno municipal. Graciñas. PSOE. Bo día a todos e a todas. Hoxe analizamos un asunto de enorme trascendencia para o futuro de Fene. Estamos falando da revisión do pexón, unha demanda histórica do noso Concello que chega despois de máis de 2 décadas de espera. O actual Plan Xeral entrou en vigor no ano 2003, como acaba de dicir a voceira do Grupo Popular, a vicevoceira, e desde entón Fene cambiou moito, pero o seu planeamento urbanístico quedou cada vez máis afastado das necesidades reais da veciñanza, da actividade económica e do desenvolvemento do municipio. A necesidade dun novo pexón non nace hoxe nin nace
por iniciativa do Goberno local. É unha reivindicación histórica dos veciños e das veciñas de Fene, dos sectores productivos e dunha parte importante da sociedade fenesa que leva anos sufrindo as consecuencias dun planeamento urbanístico obsoleto, ríxido e incapaz de dar resposta aos problemas do presente. E tráese hoxe a pleno a aprobación da licitación despois de 3 anos de mandato do Goberno de BNG e Esquerda Unida, que puido impulsar este expediente moito antes. Por iso hai que dicir con claridade que se hoxe estamos aquí debatendo, por fin, a licitación do novo Pesión é grazas á presión social, á insistencia dos veciños e das veciñas e tamén ao traballo constante da oposición, que leva anos reclamando neste pleno a necesidade de iniciar esta revisión sen obter resposta do Goberno local. E foi precisamente no acordo alcanzado no mes de marzo deste ano entre o PSOE e o Goberno municipal para facilitar a aprobación dos orzamentos de 2026 onde se conseguiu desbloquear esta situación. Un acordo serio, útil e responsable no que os socialistas puxemos como condición fundamental sacar a licitación a revisión do Pesión antes de finalizar este ano, cun cronograma definido e cunha asignación económica concreta. Por tanto, hoxe non estamos ante unha concesión gratuita do Goberno local. Estamos ante o resultado da presión política, da constancia e do compromiso do PSOE de Fene co futuro do municipio. Estamos ante unha decisión histórica para Fene. A aprobación deste expediente supón o inicio do proceso que vai definir o modelo do Concello nas próximas décadas. O Pesión non é un documento técnico calquera, é a ferramenta máis importante para ordenar o territorio, planificar o crecemento urbano, protexer o patrimonio e o medio ambiente, impulsar a actividade económica e mellorar as infraestructuras. O que se decida neste proceso vai afectar directamente a vivenda, ás comunicacións, ás zonas industriais, aos servizos públicos, aos espazos verdes, aos equipamentos e ás oportunidades de desenvolvemento deste municipio. En definitiva, estamos falando de decidir como queremos que sexa o Fene do futuro. Por iso, este proceso debe facerse con máximo rigor, con transparencia absoluta e coa participación real dos veciños e das veciñas. Un Pesión non pode elaborarse entre 4 paredes, nin converterse nun documento afastado das necesidades reais do municipio. Require diálogo, consenso e unha visión ampla de futuro. Por iso o PSOE vai actuar, como fixo ata agora, con responsabilidade e con ambición. Dito isto, e analizando os documentos presentados para este punto, queremos sinalar que pensamos que hai unha errata no informe de Secretaría, no punto número 2, onde di que o valor estimado do contrato para os 2 anos de duración, entendemos que aí ten que poñer 5 anos de duración. E tamén na documentación presentada para este pleno debe de ser un erro que se inclúe unha proposta da Alcaldía modificando os representantes en distintos órganos colexiados. Así mesmo, queremos sinalar que, dada a trascendencia histórica deste contrato, o proceso de redacción do novo Pesión debería incorporar garantías adicionais de transparencia, participación e control público. Por iso, desde o Grupo Municipal Socialista pedimos que o novo Pesión teña como prioridade desbloquear os problemas urbanísticos históricos que afectan a moitas familias e actividades económicas de Fene. A protección do solo rural, do patrimonio natural e do litoral, garantindo un desenvolvemento equilibrado e sustentable do municipio. A planificación de solo industrial e económico suficiente para favorecer a implantación de empresas, a creación de emprego e o desenvolvemento futuro de Fene. A inclusión dunha planificación seria en materia de vivenda, equipamentos públicos, mobilidade e espazos verdes, pensando no Fene das próximas décadas e non só nas necesidades inmediatas.
Solicitamos tamén a incorporación dun arquitecto ou arquitecta tanto na mesa de contratación como no comité de expertos. Aínda que a Lei do Solo de Galicia establece como requisito mínimo a presenza dun arquitecto ou arquitecta ou dun enxeñeiro ou enxeñeira de camiños, consideramos que, dada a especial relevancia deste contrato e o impacto que terá na definición urbanística de Fene, resulta conveniente contar con ambos os dous perfís profesionais, polas súas competencias técnicas complementarias en materia de urbanismo e ordenación do territorio. Solicitamos tamén a creación dunha comisión de seguimento do PESION, na que estean representados todos os grupos municipais, co obxectivo de garantir información periódica e participación política real durante todo o proceso de redacción. A comparecencia periódica da empresa redactora para informar da evolución dos traballos, das fases do planeamento e dos criterios técnicos que se vayan adoptando, e un calendario público e actualizado do proceso, coas distintas fases de elaboración, participación cidadá, exposición pública e aprobación previstas. O PSOE de Fene defenderá un PESION pensado para os veciños e as veciñas, útil para o desenvolvemento do Concello e elaborado con transparencia, participación e responsabilidade. Por iso, imos votar a favor deste expediente, agardando que o Goberno municipal teña en conta as nosas achegas, porque non veñen obstaculizar nin modificar o traballo xa realizado, sino que o enriquecen e reforzan as garantías dun proceso tan importante para o futuro de Fene. Graciñas. Esquerda Unida. Bo día a todos e a todas. Bueno, o noso voto obviamente vai a ser a favor. Entendemos que este é o primeiro paso para lograr sacar adiante o Plan Xeral de Urbanismo, que é certo que non vai sin hora, pero tamén é un traballo bastante arduo e bastante complexo. Consta dos informes favorables, que para nós é importante, e, como digo, o noso voto vai a ser a favor. Benega. Ben, eu, como responsable de urbanismo dende o ano 20, tivemos que superar numerosas circunstancias burocráticas, administrativas, para poder chegar hoxe aquí. É mérito de todos e de todas que este contrato se inicie hoxe. O que non vou facer é demagoxia de meritocracias. Eu creo que non é o momento. Non é o momento porque un PESION ten que nacer con consenso. Ten que nacer coa unidade do pleno, porque hoxe estamos esta corporación, mañá está outra, pero a do 2003 non está hoxe, a do 2010, que fixo este mismo exercicio de aprobar un contrato de elaboración do PESION, non está hoxe. Entón, son procesos que son longos e que creo que, efectivamente, tal como marca a legislación, porque xa o marca o propio prego, son dinámicos, son participativos, hai suficiente información pública e suficiente participación, tal como está concebida a lei hoxe en día. Se avanzou moito nese sentido a nivel legal e, evidentemente, a quen lle toca gobernar en este momento pois non vai ocultar absolutamente nada. De feito, estes documentos en modo borrador se entregaron no mes de agosto, tanto aos grupos políticos como ao movimento veciñal que se interesou polo mesmo. Se informou de todos os pasos que se deron todo o tempo, e quero lembrar que no ano 2024 desfixemos o contrato de mutuo acordo que se fixera neste pleno no ano 2010, 14 anos despois. Pero claro, eso requiriu unha xestión, non foi algo sinxelo. Entón, o que quero expresar fundamentalmente é que o PESION ten que ser un documento que ten que salir desde o primeiro minuto por consenso, porque senón vamos a empezar a facer o que non é positivo para Fene ni para ningún concello que queira ter un PESION. E máis, podemos remitirnos ao do 2003,
tan criticado e que eu son o primeiro en criticar, que aprobou o BNG únicamente o BNG, que os outros grupos ou se abstuveron ou votaron en contra, pero curiosamente podemos observar en aquel pexón que o grupo que máis emendas fixo a aquel pexón, máis incluso que os propios veciños, máis alegacións, foi o propio Bloque Nacionalista. O documento foi malo, a arrogancia do equipo técnico foi brutal e é certo que lle pasou por encima á corporación completa, non ao goberno, porque nin o PP, nin o PSOE, nin Esquerda Unida fixeron as alegacións que fixo o BNG en aquel momento. E é porque as cousas están aí escritas, se poden ver os expedientes. E naquel momento, aquel pexón naceu mal porque quen o dirixiu, técnicamente, fixo mal. E o fixo con arrogancia e prepotencia. Só hai que falar cos técnicos municipais da época e con arquitectos que traballaban no noso Concello. Eso é o que non se pode repetir. E por eso este pleno vai ser quen axudique o pexón. É dicir, o pleno vai axudicar o pexón. E a mesa de contratación vai a definir a mellor proposta. Entón, hai que aprender dos errores do pasado. E os errores do pasado son que non podemos empantanar o pexón, ese é o primeiro error. Pero a ese empantanamento somos todos e todas corresponsables. Todos e todas. Todos os grupos desta corporación e das anteriores. Porque isto é algo que se intentou no 2010, se intentou no 2011, se quedou parado e hoxe, afortunadamente, somos capaces, entre todos e todas, pero lles podo asegurar que este goberno non se moveu en absoluto, nin apurou máis, nin apurou menos, pola presión veciñal, nin pola presión do PSOE. Nos acordamos co Partido Socialista unha cuestión e a cumplimos, a traemos hoxe. E acordamos en marzo, pero que en agosto nós tiñamos o documento elaborado. Quero dicir que é algo que estaba dinámico, pero que no ano 24 nos desfixemos do contrato que fixo o Partido Socialista no 2010. No ano 24. Porque había unha traxectoria anterior, había unhas cuestións relevantes no contrato que nós estábamos incumplindo como administración, non este goberno, este Concello, que somos todos e todas. Por qué? Porque había un contrato e había que desfacelo. E como se desfacía? Bueno, pois con paciencia e sin ir ao xulgado. Claro, porque podíamos encontrarnos nesa tesitura absolutamente empantanados. Bueno, fomos capaces de desfacer eso. E é certo que o pexón actual é malo e é ríxido, pero non é menos certo que desde o ano 20 a hoxe se fixeron dúas modificacións. Dúas que nos 10 anos anteriores se fixo un par delas de usos. Usos no polígono e algún edificio que se cambiou o seu uso. Quero dicir que, se se quere, tamén se poden facer modificacións dun planeamento, cando non está ben. O planeamento é máis ou menos estático en función do dinamismo que teña a corporación de turno. Entón, hoxe damos un paso que vai ser sacar adiante a contratación. Despois vai vir a adxudicación. E despois temos 5 anos, 4 anos máis un, tal como indica o propio contrato, para ir falando dese borrador inicial, e aí é onde todos os grupos temos que facer as nosas achegas de que queremos. E eu creo que temos un consenso bastante amplio do que queremos. O temos falado con moitos dos aquí presentes, o temos falado entre os diferentes grupos. E eu creo que aí é onde sí temos que intentar chegar ao máximo consenso e ao máximo acordo. Donde? Pois nas comisións informativas, en reunións que se fagan co equipo redactor, onde se lle dé participación a todo o mundo, que é como ten que ser. Porque un pexón que nazca sin o apoio de todos os grupos e, evidentemente, sin apoio social, é un mal pexón. E nós temos que ir, toda a corporación temos que ir en esa vía. No momento que nos desviemos dese camiño, pois eu creo que desacertamos, non? Erramos tanto no diagnóstico como no final, non? Porque o vindeiro pexón nos vai a superar a todos os presentes. Nos vai a superar, porque un pexón non se vai facer para 3 anos, nin para 4. Vai levar 4 anos facelo, ou algo máis, e vai durar polo menos outros 10. Dentro de 15 anos, probablemente, os presentes non sigamos sendo membros da corporación. Entón, o lóxico é que deixemos un FENE mellor, con un pexón mellor, e que teñamos esa capacidade de entender o procedimento, aplicar as mellores medidas para o noso Concello e ter tamén
capacidade de reformar ou retocar aquilo que efectivamente haya que modificar en función das circunstancias sociais, económicas, de vivenda, de espacios públicos, de equipamentos que teña que desenvolver o Concello. Nada máis. Partido Popular. Vale, pois pasamos a votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Punto número 2. A aprobación se procede da delegación de competencias como órgano de contratación do Pleno na Xunta de Goberno Local relativas ao expediente de contratación do Servicio de Redacción do Plan Xeral de Ordenación Municipal do Concello de Fene. Entendo que o Partido Popular xa fixo a súa intervención. Partido Socialista. Ben, en relación con este punto, queremos, en primeiro lugar, agradecer ao Grupo Popular que na comisión fixese deste punto un tema separado da licitación do contrato, porque entendemos que son cousas diferentes que merecen debates diferentes. É certo que na comisión informativa mostramos inicialmente unha disposición favorable a esta delegación, ao entender que podía contribuir a axilizar a tramitación administrativa dun contrato complexo e de longa duración, pero só para funcións moi concretas que, a pesar de ter falado delas co Goberno municipal e expresado en dita comisión, non se recolle na proposta que se trae hoxe a pleno, pese a que o informe de Secretaría especifica que o acordo de delegación conterá o ámbito dos asuntos a que a mesma se refire e as facultades concretas que se delegan. Por iso, e tras analizar con máis detalle e alcance esta medida e tamén despois de escoitar a numerosos veciños e veciñas que nos trasladaron a necesidade de que exista o máximo control e fiscalización política sobre todo o proceso de cesión, consideramos que este asunto require o maior nivel posible de transparencia, participación e control institucional. Estamos falando do documento máis importante que vai aprobar este Concello nas próximas décadas. Un instrumento que condicionará o desenvolvemento urbanístico, económico e social de Fene durante moitos anos. E precisamente por esta importancia debemos entender que as decisións relevantes relacionadas coa execución deste contrato deben manterse no ámbito do Pleno, que é o órgano de máxima representación democrática da corporación e no que están representados todos os veciños e veciñas de Fene a través dos distintos grupos políticos. Estamos, ademais, nun contrato cunha duración que supera o mandato actual desta corporación. Por responsabilidade institucional, consideramos que non debemos adoptar decisións que poidan limitar ou condicionar a capacidade de control e participación da próxima corporación nun asunto estratégico para o municipio. Non creemos que se xa positivo baleirar de funcións ao Pleno nun asunto desta relevancia. O PESIón non é un expediente administrativo máis. É unha decisión estratégica sobre o futuro do municipio e, por tanto, debe estar sometida ao maior control e debate político posible. O debate sobre o PESIón non pode quedar reducido exclusivamente ao ámbito da Xunta de Goberno Local. Consideramos que un asunto desta magnitude merece luz e taquígrafos, debate público e participación de todos os grupos municipais ao longo de todo o proceso. A axilidade administrativa é importante, pero nunca pode estar por riba da transparencia e do control democrático. Por todo o exposto e actuando con responsabilidade institucional, o Grupo Municipal Socialista votará en contra desta delegación de competencias, defendendo que o seguimento e control político do PESIón debe permanecer no Pleno Municipal como órgano de representación de toda a corporación e en consecuencia de todos os veciños e veciñas de Fene. Esquerda Unida. Bueno, nos entendemos que o que se intenta delegar nas xuntas de goberno non son decisións relevantes, sino que se trata de cuestións meramente administrativas e de trámite que o que se intenta con eso non é en ningún momento nin ocultar
nada nin a oposición nin a veciñanza. Son cuestións que, de trámite, como digo, que facilitan e axilizan todo o expediente. Por lo tanto, nós si vamos a votar a favor. Bénega. Bueno, pois, efectivamente, esta proposta ben separada, a Comisión Informativa levamos unha proposta de aprobación do PEXON con, non vou mentir, nin me quero equivocar, con 4 puntos, e neses 4 puntos, pois o cuarto punto era delegar na Xunta de Goberno as competencias que corresponden ao Pleno como órgano de contratación neste contrato. Agás a súa adxudicación, que será de Pleno. Se aproba o prego e se aproba a adxudicación no Pleno. Claro, no medio diso, a mesa de contratación é o órgano que, despois da súa publicación desta proposta que aprobamos hoxe, o cal agradezco a todos os grupos, se aproba o contrato, se publica, se abren os prazos correspondentes para que os licitadores presenten e toda a tramitación do expediente hasta que se volva ao Pleno cunha proposta de adxudicación se pretende delegar na Xunta de Goberno local precisamente para non ter que convocar plenos para cuestións absolutamente administrativas no proceso de contratación. Incluso, unha vez que se faga a contratación, está absolutamente reglada todos os procesos de participación na propia lei e nos propios cronogramas que establece o prego, que son os que di a lei do solo, que están clarísimos, que son participativos e que non van é imposible ocultar nada a ninguén porque van xusto na línea contraria. Entón, do que se trata coa proposta é de favorecer a axilidade das cuestións burocráticas ou administrativas que podan surgir na aplicación do contrato, pero en relación á empresa, non ao procedimento de redacción de PEXON, de exposición pública do PEXON, de mesas de traballo, etc. E, además, hai unha segunda cuestión, que a Xunta de Goberno aprobe unha cuestión que haya 5 días para contestar ou que haya unha semana para contestar e aprobe e non teñamos que convocar plenos extraordinarios e urxentes para sacar unha cuestión totalmente burocrática, aí iso non obvia que se dé toda a información aos grupos antes e despois ou na comisión informativa correspondente no pleno correspondente. É dicir, iso se fixo así. E temos o exemplo por exemplo, do contrato de axuda no fogar, que é un contrato moi grande en diñeiro e que de máis de 1,5 millón de euros, que implica que ten que vir a pleno. Entón, ese contrato de máis de 1,5 millón de euros, imposición de penalidades ao contratista por non cumprir non sei que, pois tuvemos que ir a pleno. Responderlle a unha alegación, tuvemos que ir a pleno. Ao contratista, por incumplimentos do contratista, é dicir, cuestións internas do que é a relación do contrato. Evidentemente, se hai que traerlo ao pleno porque o pleno considera que ese ten que ser o proceso, pero non vai a favorecer nada en que isto vai a mellor ritmo, no caso de que existan cuestións a dirimir do contrato, non da redacción do traballo do PEXON e da transparencia do PEXON e de todo o proceso de elaboración dos documentos. Eso, evidentemente, está arreglado, é público, vai ser público e a voluntad total, polo menos de quen lles fala, é que eso sexa totalmente participativo, transparente, que todo o mundo poida poñer opinión e concreción sobre medidas a desenvolver. Por iso digo, nese sentido, tranquilidade absoluta. É unha proposta meramente, como decía a voceira de Esquerda Unida, administrativa, é dicir, é unha cuestión moito máis administrativa que política. A min, sinceramente, non teño maior inconvinte en que todo viñera a pleno, pero o problema é que convocar o pleno son prazos, somos un órgano de 17 persoas, bueno, é menos áxil, pero o pleno é soberano para decidir o que estime oportuno. É máis, é tanto así que foi a petición do PP facer esta proposta separada e nós non tuvemos inconvinte en separala, porque preferimos ter un apoio unánime na aprobación do documento e, se isto suscita debate ou dúbida, é o pleno quen o ten que resolver. E a próxima corporación podrá volver a facer
porque a próxima corporación vai ser igual de responsable que esta e vai ter as mesmas facultades. Poderá decidir o que estime oportuno en relación a todo o proceso de contratación e de seguimento do contrato. Eu sí pediría, por unha cuestión de axilidade, que se apoiara esta cuestión, porque vai favorecer o desenvolvemento da contratación, pero cada grupo que opine, incluso que cambie de opinión. Quero dicir, cada un pode facer como benlle pareza. E aí non somos todos e todas libres de actuar en consecuencia. A nosa proposta e a nosa aposta foi absolutamente de consenso e de xenerosidade no sentido de intentar chegar ao máximo acordo posible. Se os grupos teñen algunha suspicacia en ese sentido, pois mira, cada un é responsable das decisións que tome a futuro. Eu non podo dicir outra cousa. Partido Popular. Bueno, a ver, empecemos polo medio. Decir que as cuestións das que se vacía a competencia municipal se van a derivar a Xunta de Galicia, que son cuestións menores, a Xunta de Goberno, que son cuestións menores simplemente administrativas e xurídicas. Dios mío, de verdade, que é increíble que representantes do pueblo poden decir tremenda barbaridade nun órgano como este. O Peixón, entre outras moitísimas cousas, pois ten un trámite administrativo e tamén ten unhas consecuencias xurídicas e unha serie de informes que o deben de amparar. Non queramos desprestixar o que é a tramitación dun Peixón dicindo, bueno, isto non é nada e vamos a leválo á Xunta de Goberno. Non. O sea, o que é a tramitación deste contrato é un punto moi importante na tramitación do que será o futuro Peixón. Non lle saquemos importancia. Dito isto, o Partido Popular vaise manter no seu opinión, na súa intervención primeira. Nos vamos a abster neste punto. Nós non estamos a favor de que se vacíe de competencias o Pleno e, desgraciadamente, desde que a señora alcaldesa chegou ao goberno, o está facendo pleno tras pleno, pleno tras pleno, pleno tras pleno. Non solamente nisto, sino en outras circunstancias. Dito isto, nos vamos a abster. Entendemos que o Partido Socialista, que na Comisión votou a favor, e o seu argumento foi igual que o do Grupo Mixto, igual que o do Bloque, é que vamos a votar a favor de que se delegue na Xunta de Goberno porque o único que se vai a tratar son cuestións administrativas e xurídicas, é o que se recolle na intervención do Partido Socialista. Hoxe aquí cambia de opinión, nos parece correcto e totalmente respetable. Queremos decir que a documentación que ven hoxe ao Pleno é a mesma documentación que foi a Comisión. Dito isto, o Partido Popular non cambia de opinión. Non cambia de opinión. Ahora sí, desde aquí queremos deixar moi claro que esta competencia que hoxe se delega na Xunta de Goberno non é irreversible. Pode ser reversible. E o competente é o Pleno. E dende aquí, xa que este compromiso que fai o Grupo do Goberno, de que nós non temos ningunha esperanza, sinceramente, ningunha, pero son os que están gobernando, somos veciños de Fene, queremos o mellor para Fene, e son os únicos competentes para facer isto. Usted facían aquí un compromiso, usted como concelleiro de urbanismo, membro deste goberno, isto vai a axilizar. Esperemos. O Partido Popular, os seus concelleiros van a estar expectantes, van a estar vixiantes, van a exixir e van a controlar. Ahora teñen ustedes as competencias para o que sería a tramitación deste contrato administrativamente e xurídicamente. Vamos a estar expectantes. E dende aquí lle pedimos ao Partido Socialista que cando o Partido Popular traiga esa reversión desa competencia que ahora mismo, baixo esa, non digo promesa, pero ese compromiso que fai aquí o concelleiro de urbanismo, que isto vai a axilizar máis a contratación, cando eso non se cumpra, ou haxa un erro, ou haxa unha sospeita, pedimos desde aquí ao Partido Socialista que apoie o Partido Popular para que esa competencia revista no Pleno. Nada máis. Partido Socialista, Esquerda Unida, BNG. Eu agradecer a todos os grupos as súas propostas, as súas posturas e o seu voto, porque todos os votos son perfectamente lexítimos e xustificados no pleno do Concello.
E estou moi de acordo coa portavoz do Partido Popular, é unha competencia do Pleno que o Pleno pode virar. Entón, é unha cuestión, agora xa é de pragmatismo. É dicir, eu, como concelleiro de urbanismo, e este goberno nos comprometemos ao que nos comprometimos aquí foi un momento. Bueno, hai luces e hai taquígrafos e hai público ás 8:30 da mañá. Entón, eu creo que a ninguén nos interesa que isto vaya mal. Entón, eu creo que, como dixen antes e repito agora, temos que, entre todas e todos, intentar que isto vaya o mellor posible e desde a nosa visión como goberno é máis áxil así. Pero, xa o digo, é a nosa visión como goberno. O goberno non ten a maioría neste pleno. A maioría do pleno pode decidir outra cousa en calquer momento. Entón, eu agradecerlles a posición e que isto hoxe naza o mellor posible para o futuro de Fene. Pois, simplemente, unha mentira contada moitas veces non se convirte en unha verdade, pero, bueno, vostede é dona das súas palabras. Agradecer aos partidos o seu voto a favor de que saia o Peixón adiante. É un día importante hoxe para Fene, pero agradecer especialmente o traballo de Manuel Pono, concelleiro de Urbanismo, polo traballo ben feito, pola constancia e por non deixar ningún só día de pensar no Peixón de Fene nos veciños e veciñas. Así que pasamos a votación. Votos a favor? Abstencións? Maioría absoluta. Sí. En contra? Queda aprobado. Moitas grazas a todos e a todas. Damos por rematado o pleno.